Saúdos, benvidos. Comenzamos hoxe unha ronda de entrevistas cos candidatos á alcaldía do Concello de Ourense e acompáñame en plató dous compañeiros do diario La Región, Isaac Cruz e Xiana Cid. O noso primeiro invitado, Luís Seara. Benvido, Luís. Moitas grazas. Candidato á alcaldía de Ourense polo Bloque Nacionalista Galego. As primeiras preguntas teñen que ver ca actualidade, nas podemos obviar. A primeira ten que ser como cree que está influindo a difusión deses audios que revelan unha presunta trama en torno a Jácome e o seu xeito de actuar, non? Bueno, é evidente que a campaña cambia por completo no momento que se coñecen os audios que publica o diario La Región, porque neste momento é verdadeiramente difícil falar de política. A nos gustaríanos poder estar falando do proxecto transformador que temos para o Concello, pero o certo é que estamos nunha situación de emerxencia social e política. Hai un caso de corrupción que implica directamente a alcaldía, que lixa a imaxe do noso Concello, e nós, desde logo, non podemos resignarnos, mirar para outro lado como se nada pasara. E temos que, evidentemente, pois, dicirlle ás veciñas e veciños que a resignación en este tipo de situacións non vale. E desde o BNG creemos que hai que pôr de freo tamén a este tipo de cuestións, e nós o que queremos, o que lle pedimos ás veciñas e veciños é que, diante dunha situación como esta, tan lastimosa para a imaxe do Concello, que pon ademais en tela de xuízo o crédito da política, porque deberíamos, insisto, estar falando de política con mayúsculas. Aquí hai solamente unha forma de reaxir, e o día 28 revelándonos, invadindo as urnas masivamente e dicindo non á corrupción. Acaban de presentar nos xulgados unha querela polo tema da multa ao coche do Concello de Ourense en Vigo. Contanos un pouco, bueno, que se espera desta querela, onde esperan que chegue? Bueno, nós, a raíz de coñecer o primeiro dos audios no que aparecía unha implicación de unha persoa que traballa no Concello, que vai nas listas de Democracia Ourensana, nos personámonos no xulgado, era un sábado, fomos ao xulgado de Garda, presentamos unha denuncia, a xuíza na que caeu esa denuncia dinos que a temos que formalizar como unha querela e presentar unha fianza. Esta cuestión xa fixemos onte e o que fixemos hoxe foi formalizar a querela e, por tanto, personarnos nese procedimento como acusación popular e agardar a que a xuíza admita a trámite a querela e, a partir de aí, os tempos da xustiza pois determinen que é o que vai a pasar, pero os tempos da xustiza son os que son e agora estamos nos tempos da política, e por iso para min é moi importante que a xente se conciencia de que estamos nunha situación de emerxencia e que, por tanto, hai que por fin a indecencia, a indignidade e a corrupción. Confían en que haxa consecuencias? Eu estou absolutamente convencido. Ningunha sociedade madura pode tolerar que a indecencia aniñe nas institucións, e moito menos que un alcalde que está enlamado por un caso de corrupción como este, un alcalde que lle pide mordidas ás empresas, un alcalde que lle pide a traballadores públicos que delincan para evadir a súa responsabilidade, poda dirixir esta nave. Falemos un pouco de contabilidade. Non sei se lle preocupa o estado das contas do Concello. Farán unha auditoría ao chegar? Pode influir no desenvolvemento dos seus proxectos se chegan a gobernar? Bueno, esta é unha cuestión que plantexamos hai días, porque eu dixen nun pleno do Concello que o Concello estaba nunha situación de quebra técnica. Houbo que ir a un expediente de modificación de crédito para poder pagar a nómina dos traballadores e traballadoras públicas en decembro do ano 2022, e, por tanto, algo hai aí, non? Este alcalde que dicía que sobraban traballadores e traballadoras públicos fartouse de contratar persoal, e iso desaxusta as contas. Estamos, por outra parte, nunha situación de absoluta anomalía, con todas as concesións administrativas caducadas e en precario, e, ademais, pagando sobrecustes por servizos que, desde logo, son servizos en moitos casos deficitarios. Por tanto, nós o que decimos é que tan pronto entremos no Concello, nós, desde logo, vamos abrir fiestras para que saia, ademais, este cheiro a podremia que leva instalado durante tanto tempo. E imos levantar as alfombras, por suposto. Nós queremos saber cal é a situación real do Concello a efectos económicos e, a partir de aí, tomar as medidas que sexan necesarias.
hai unha parte da cidadanía enfadada que non comprende por que nos últimos 4 anos a oposición non foi capaz de chegar a un acordo e permitir que a cidade chegara aos límites nos que está, non? Bueno, primeiro hai que dicirle a esa cidadanía que Jácome é alcalde porque o Partido Popular así o quiso. Nós fomos a primeira organización política que a raíz da marcha de parte dos seus concelleiros e concelleiras pedimos a súa dimisión. E a dimisión que pedimos nós en sede plenaria é avalada por 24 dos 27 membros da corporación. A partir daquela, nos dixemos, unha vez que pedimos a dimisión, eu creo que é momento de dar un paso máis. E, por tanto, nós somos os primeiros que lanzamos a posibilidade de unha moción de censura. Evidentemente, o Partido Popular puxo a Jácome de alcalde, non quiso saber nada, escudouse en 1001 patrañas, primeiro vetando persoas, despois pondo condicións absolutamente inasumibles para chegar a este escenario, porque o que verdadeiramente lle preocupaba ao Partido Popular era seguir no poder a cambio de condear a cidade. E iso, desde logo, o que non pode pasar. E, por tanto, eu creo que aquí hai responsables desta situación directa que son Partido Popular e, en algunha medida, Partido Socialista, pero, desde logo, o Partido Popular é o artífice de que Jácome sexa alcalde a día de hoxe. Actualmente as enquisas, as últimas que coñecimos, danlle o BNG no Concello de Ourense máis ou menos o doble de concelleiros dos que hai actualmente. Confían? Ven posibilidades? Bueno, nós, respecto das enquisas, digamos que as tomamos con cautela. As enquisas, é evidente, marcan tendencia e apuntan cousas que hai que ir tamén coñecendo, non? Pero a min o que me importa é a enquisa da rúa, non? E o que nos di a enquisa da rúa é que hai unha corrente de simpatía crecente cara ao Bloque Nacionalista Galego, que a xente está mirando para nós, e iso é moi importante. Por tanto, eu antes, cando falaba da necesidade da política con mayúscula, significa que temos que intentar explicarle a xente cal é o noso proxecto, porque nós temos un proxecto transformador para Ourense, e, por tanto, eu creo que durante esta semana todavía vai haber moita máis xente que valore a necesidade de votar o Bloque Nacionalista Galego. E, por tanto, nós facíamos tamén hoxe a mañá un chamamento para decirlle a aquelas persoas que se sinten estafadas, indignadas, incluso desafectas co que está acontecendo, que votaron outros partidos, mesmo que votaron por Democracia Orensana, e fundamentalmente aquelas persoas que din que a política non resolve nada, que todos somos iguais. Eu diríalle que temos unha oportunidade histórica e que é necesario ir a votar, porque no Concello escóllense 27 concelleiros e concelleiras, e os que non vayan a votar non van a reducir o número de concelleiros que se escollen, vai haber 27, e aqueles que queren que as cousas non cambien estarían absolutamente encantados con que a xente non vaya a votar para que nada cambie. Por tanto, temos un instrumento fantástico na man, ese instrumento é o noso voto día 28, e eu pediría daquelas persoas que queren decir abonda xa de corrupción, abonda xa de nepotismo, que vayan a votar, e evidentemente nós queremos que o fagan por o Bloque Nacionalista Galego. E estou absolutamente convencido de que vamos a ser os actores principais do cambio político. Falamos un pouco do programa do seu partido. O Bloque sempre establece Pontevedra, onde leva gobernando moitos anos, como un dos referentes. Esta cidade sufre carencias a nivel de mobilidade, está saturado de tráfico o centro. Que se pode copiar, digamos, dese exemplo recurrente do seu partido? Bueno, a mí non me gusta facer copias miméticas, non? Primeiro porque nós temos a realidade que temos. Eu sí que creo que en Pontevedra o que temos que incorporar é, digamos, a idea de recuperar a rúa, de recuperar a cidade para as persoas, de situar as persoas no centro das políticas. Iso é realmente o que fixeron en Pontevedra. Evidentemente, nós temos un problema importante. Temos un instrumento fantástico que é o Plan de Mobilidade Urbana Sustentable, do cal nos implementou unha sola medida. Nos plantexamos a creación dunha oficina técnica que desenvolva todos e cada un dos elementos que se conteñen nese fantástico plan. Temos que reducir drásticamente o número de vehículos que penetran cada día na nosa cidade. Estamos falando aproximadamente de 150.000 vehículos que penetran en Ourense, nas rúas da cidade e que percorren as rúas. Temos que humanizar os espazos da cidade. Se hai algo que creo que non é absolutamente cuestionable, é o feito de que a humanización dos espazos mellora a calidade de vida das persoas,
provoca que aumente a satisfacción das mesmas e xenera dinamismo social e económico. E isto estamos vendo, por tanto, humanizar os espazos, por tanto, recuperar os espazos para as veciñas e veciños significa mellorar a súa vida, pero mellorar tamén a economía da hostelería, a economía do comercio local. Por tanto, estamos falando dunha cuestión absolutamente central, non? E para nós é tan importante que nós queremos convertir Ourense nunha referencia da mobilidade como hoxe é Pontevedra a nivel mundial. Falamos de mobilidade e eu teño que ir ao Casco Vello inmediatamente, porque se hai un barrio no que se estea a sufrir as consecuencias do tráfico, ese é o Casco Vello. O alcalde, a única medida que tomou en todo o mandato foi chegar un día, pulsar o botón e dicir bajen os volardos. Cal é o modelo que propón o BNG nese sentido? Bueno, nós para a zona histórica temos un modelo que é un modelo global e un modelo transversal. Non só, evidentemente, eliminar o tráfico porque está a provocar problemas e, de momento, e por sorte, non houve problemas que teñamos que lamentar, porque non se poden baixar os volardos sin que haxa unha medida alternativa de control de tráfico nas zonas POIs e nas zonas restringidas ao tráfico, pero para a nosa zona histórica é, digamos, que a nena mimada, non o neno mimado. A zona histórica está en debalo e está nunha situación que é verdadeiramente preocupante. En nos últimos 10 anos perderonse 2.000 habitantes. Hai 1.500 vivendas baleiras, e isto non é un problema demográfico, sino tamén un problema de seguridade pública. Hai apenas un 9% dos comercios ocupados. E o 46% das vivendas está como mínimo en mal estado. Eu creo que hai unha fotografía que é moi preocupante e ante esa fotografía ningún goberno se pode pôr de perfil. Nós temos presentado moitísimas iniciativas porque para recuperar a zona histórica, esas 12 hectáreas e media no corazón da cidade, tamén hai que revitalizala económicamente porque non pode haber dinamización social se non vai aparellada a dinamización económica. Entre as nosas propostas está mellorar a rede de abastecemento e saneamento da zona histórica, evitar que cada vez que chove se aneguen os baixos, colocar a Universidade Popular na zona histórica con carácter fixo e permanente nun edificio da zona histórica, porque iso ademais creo que axuda a darlle ese dinamismo social e económico do que estamos a falando. Nos propuxemos a necesidade dun novo centro de saúde na zona histórica que rebaixe a carga asistencial do centro de saúde de Mariña Mansa. Plantexamos e faremos un plan director de infraestructuras para evitar que cada vez que se astúa no chan da zona histórica se rebenten as pedras delas que en moitos casos teñen máis de 100 anos de antigüidade e ninguén pida explicacións por iso. Plantexamos tamén a necesidade de volver a dotar unha sede da Policía Local na zona histórica, porque non estamos falando só dunha cuestión de seguridade, senón de proximidade de unha policía ás veciñas e veciños. Estamos a falar de recuperar o Centro de Iniciativas Empresariais, hoxe desmantelado, e estamos falando tamén de pôr os baixos da zona histórica ao dispor das persoas que queiran emprender un proxecto empresarial ou comercial. Estamos falando, en definitiva, de moitas medidas que entendemos que podían ou poden axudar a recuperar a zona histórica, a recuperar esa parte tan sustancial do Concello de Ourense. Un pouco nesa liña tamén está outra demanda xa case histórica da cidade de aprobar o Plan Xeral de Ordenación Municipal. Cando se vai a aprobar? Bueno, outra das cuestións verdadeiramente relevantes. Nós, cando falamos de proxecto transformador de Concello, falamos da necesidade de ferramentas para a transformación. E o plan urbanístico, o Plan Xeral de Ordenación Municipal é unha delas. A primeira medida que tomou o Bloque Nacionalista Galego nada máis chegar ao Concello foi presentar unha iniciativa para que se expuxera o pexón ao público, porque un instrumento desa natureza ten que ser participado. O Partido Popular no pasado mandato fixo algo que é indecente, que é aprobar provisionalmente o pexón en xunta de goberno, furtando un dos maiores debates, dos máis importantes debates, a veciñanza, e nós non queremos que iso aconteza. O plan urbanístico ten que deseñar o Ourense do futuro, dos próximos 15-20 anos, pero ademais ten que dar seguridade xurídica para todas aquelas persoas que desexen invertir en Ourense. E ademais nós queremos incorporar como modelo de xestión algo que é novidoso, pero creo que é verdadeiramente relevante, que é a creación dunha xerencia de urbanismo e vivenda que cumpla 3 obxectivos, 3 premisas. A primeira, o control político por parte dos representantes da cidadanía. Eu creo que o urbanismo ten que ser
transparente, como un papel de fumar. A segunda, que a través desa xerencia de urbanismo se poda adquirir solo e vivenda para poder desenvolver un plan de vivenda municipal ao servizo das maiorías sociais, das persoas con menos recursos. E despois está, en terceiro lugar, outra cuestión que para nós tamén é verdadeiramente importante, que a través desa xerencia de urbanismo se axilicen os trámites administrativos. Non é de recibo que unha persoa que queira abrir un negocio, que necesita unha licencia, teña que agardar meses cando non anos. En servizos sociais, falemos de servizos sociais, por exemplo, dado o perfil demográfico desta cidade, non sei se o seu partido baralla a construción de algunha residencia de maiores pública debido á alta demanda. Bueno, nós defendemos a construción dunha residencia de maiores pública e xestionada desde o público, non? Por tanto, esta que foi unha oferta do Partido Popular hai moito tempo, sigue sin concretarse, nin tan siquera esa residencia financiada por Amancio Ortega na antigua estación de autobuses. Para nós, o social é tamén a pedra angular do noso proxecto. A igualdade e os servizos sociais son tan importantes para nós, son a columna vertebral do noso proxecto que van a depender directamente da alcaldía e creo que esta é unha novidade que nunca aconteceu no Concello de Ourense. Vimos agora de ter unha reunión cas entidades do terceiro sector e non é normal que haxa entidades do terceiro sector que están facendo un traballo absolutamente impresionante que den fora das achegas do Concello de Ourense. Por tanto, hai que reforzar os dispositivos dos servizos sociais con máis persoal, hai tamén que reforzar as partidas con máis cantidade de diñeiro. Nos aspiramos a que para o terceiro sector incrementemos dos actuais 325.000 euros a 1 millón de euros a final de mandato. Hai que mellorar as bases para que ese diñeiro chega da forma máis equitativa e xusta ao conxunto das entidades e, desde logo, hai que darlle a relevancia que ten os servizos sociais en un momento, ademais, no que a pandemia está a deixar a moita xente polo camiño. Por tanto, o Concello ten que ser proactivo nesa loita, na loita a prol da igualdade, na loita contra a violencia machista e na loita pola defensa dos servizos sociais, porque ese diñeiro é de todas e todos. Fala da violencia machista, a Consellería de Igualdade desapareceu, non hai políticas de igualdade no Concello de Ourense, pero non só iso, nunca, como nestes anos, se atacou tanto as propias mulleres da corporación municipal, non? A súa propia compañeira, a Ruth, en numerosos plenos tuvo que sufrir os ataques verbais do propio alcalde. Que se vai a facer? Bueno, desde logo, eu como alcalde tería unha extrema cautela, primeiro, en tratar ao conxunto das traballadoras e traballadores públicos por igual e a todos os representantes públicos exactamente igual, porque ao final están representando o conxunto das veciñas e veciños. Pero estamos diante dunha persoa que é misóxina, unha persoa que é claramente machista, unha persoa que despreza absolutamente a todo e a todos, e especialmente ás mulleres. E puidémolo ver en episodios moi lamentables, como foi agredir a unha sindicalista, como é ese menosprecio constante ás mulleres, tanto as que están na corporación como de fora da corporación, líderes veciñais, corporativas. Por tanto, eu creo que eso é absolutamente intolerable, non? E ningún alcalde que se prece, ningún goberno que se prece pode ter esa actitude tan lamentable hacia ninguén, non? Temos que falar tamén de cultura, sen dúbida, de chegar o BNG a liderar a Corporación de Ourense, volver a abrir o Museo Municipal, volveremos a ter a UPO. Bueno, nós dentro deses peares nos que queremos construir o noso proxecto transformador, hai un que é o que definimos como Ourense creativo. A cultura como un elemento consustancial ao ser humano, pero como un elemento que non só democratizador, que iguala as persoas, sino tamén como un elemento xerador de riqueza e creador dese dinamismo social e económico tan necesario. Evidentemente, nos apostamos pola cultura propia, por a lingua, como elementos sobre os que construamos este edificio, que é o Concello de Ourense, pero tamén vamos a facer e a recuperar todas aquelas actividades culturais que en outros momentos foron sobranceiras e ademais foron referenciais. Nos queremos recuperar o ciclo festivo, queremos recuperar todas aquelas actividades que foron importantes e que destacaron non só a nivel local, sino mesmo fora das nosas fronteiras,
imos a abrir con carácter inmediato o Museo Municipal, pero ademais imos darlle unha dimensión distinta para que sexa verdadeiramente un espazo museístico, pero aberto ao conxunto das veciñas e veciños, incorporando o solar do lado que é a Casa das Cadeas, para ser o mellor museo municipal de todo o país. E desde logo, xa o dixen antes, para nós a Universidade Popular ten que xogar un papel sobranceiro, ten que ser ese espazo de formación, de intercambio e tamén de asociacionismo, pero sobre todo darlle tamén un contido social. E, por tanto, nós imos recuperar un edificio na zona histórica para que a Universidade Popular, que está facendo un papel absolutamente espectacular, teña sede fixa e permanente na zona histórica. E, por tanto, dentro da nosa proposta en canto á cultura, eu creo que a cultura tamén, que é outro dos eixos fundamentais e dos eixos transformadores do Concello, vai a ter tamén rango de vicealcaldía, por tanto, non vai ser unha simple concellería. Ahora mismo nin concellería hai, porque hasta lle cambiou o nome este alcalde bárbaro que está instalado no Concello. Levamos anos vendo como non para de incrementarse o orzamento da iluminación en Nadal na cidade, pode parecer intrascendente para algúns, pero ao final non é. O BNG seguiría pola liña de apostar por opcións máis sostibles, como, por exemplo, está facendo en vilas como Allariz? Evidentemente, porque ademais eu creo que as cousas, cando se fan con mesura, e sobre todo cando se fan con criterio, acaban provocando aceptación do conxunto das veciñas e veciños. Evidentemente vai haber luces, xa houve luces cando gobernou o Bloque Nacionalista Galego, pero eu creo que as cousas hai que medilas, non? E estamos en momentos nos que, ademais, unha parte sustancial das veciñas e veciños, ese tipo de cousas dalle un especial valor, porque ao final os recursos son limitados e a nós nos corresponde tamén distribuir os recursos de forma equitativa e para que cheguen a todas as persoas, e especialmente en estes momentos para as que máis o precisan. Por tanto, pois claro que vai haber luces, pero nós desde logo vamos a intentar que en todos os barrios da cidade e nas parroquias do rural chegue o Nadal, porque aquí o problema é que o Nadal só chega ao centro da cidade e as rúas adyacentes ao centro da cidade. E Ourense é moito máis que o centro da cidade, son os seus barrios e son as parroquias do rural. Un concello ten dúas ferramentas imprescindibles, que son, por un lado, o Plan de Ordenación Municipal, e por outro os orzamentos. O Concello de Ourense non ten ningunha das dúas cousas. O Concello de Ourense non ten plan urbanístico porque teño a sensación de que aí houbo unha disputa entre os socios de goberno para ver como e de que maneira se podía facer un plan a medida dos especuladores. Nós definimos que o plan ten que ser un plan sustentable, amable e un plan para as maiorías sociais, un plan que aposta pola rehabilitación fronte ao consumo de solo novo, porque o problema de Ourense non é o problema de falta de vivenda. Temos 17.000 vivendas baleiras, 1.500 delas están na zona histórica. O problema de Ourense é que hai moitos edificios que están en mal estado e, por tanto, hai que rehabilitar. O problema de Ourense é o problema da vivenda, claro que sí, pero tamén hai mecanismos para pôr esas vivendas ao servizo das persoas con menos recursos. Nós temos, ademais, proxectos nese sentido. Vamos a incorporar unha partida de 2 millóns de euros para a axuda á rehabilitación con un máximo de 20.000 euros por vivenda, que a única contrapartida de que esas vivendas teñen que ir ao alugueiro e a prezos como mínimo 25% inferior ao prezo de mercado. Imos mercar 10 edificios na zona histórica para rehabilitar, por tanto, aí tamén vai a vivendas que van a ir ao alugueiro. E a segunda das cuestións que vostede plantexaba, que xa non me acordo cal era... Os orzamentos. Os orzamentos. Aquí aprobouse un orzamento, hoxe estamos con un orzamento prorrogado, e fixose un orzamento, ademais, fuxindo cara adiante, escapando, ademais, do necesario diálogo coa parte social, que acabou provocando que neste momento o capítulo 1 dos orzamentos, é dicir, o orzamento dedicado a persoal, fora anulado por parte da Xustiza. E iso xenera tamén un problema que probablemente o notemos a partir do 28 de maio. O orzamento ten que ser un orzamento, primeiro, participado, negociado e, sobre todo, que introduza todas aquelas demandas que as veciñas e veciños, tanto da cidade como do rural da cidade,
nos vayan demandando, porque senón é un orzamento feito solamente para uns poucos. E o orzamento é un instrumento necesario porque é o que nos vai permitir como establecer, como facer políticas durante o exercicio orzamental. Falaba do rural do Concello, cree que non se pensa demasiado nas necesidades da veciñanza da zona periurbana? Bueno, neste mandato é evidente que estiveron abandonados á súa sorte, non? E eu insisto que o Concello é moito máis co Parque de San Lázaro, moito máis co centro da cidade, non? Porque teñen, ademais, necesidades parecidas, non?, ao resto dos veciños e pagan impostos como o resto dos veciños. Ten que haber un transporte público municipal eficaz, eficiente, sustentable, pero sobre todo que sexa vertebrador. Todo este disparate de líneas alfa, beta, gamma, o único que poñen é en cuestión, primeiro, que non hai un modelo de transporte acaído por parte do actual grupo de goberno e, ademais, que para eles a vertebración territorial, bueno, pues non ten o máis mínimo interese. Ten que haber políticas tamén de participación activa e real, con medidas, por exemplo, de envellecemento activo que acaben posibilitando que as persoas do rural podan reunirse, podan ter actividade e podan ter unha vellez moito máis activa do que agora acontece, no que, por certo, se acaban de aprobar cursos no mes de maio e a poucos días das eleccións municipais, non? Ten que haber unha política sustentable en canto á limpeza dos camiños rurais e dos núcleos rurais tamén do rural. Non pode ser que os veciños teñan que estar chamando ao Concello para que lle vayan a limpar os camiños, non? Ten que haber unha proposta, ten que haber un proxecto programado no que todos eses traballos se fagan con un carácter, ademais, temporalizado, porque estamos falando nada máis e nada menos que da loita contra unha das lacras que son os lumes forestais, que cada vez chegan máis á porta das casas. Por tanto, é unha maneira tamén de contribuir pois a loita contra o cambio climático e tamén de colaborar co medio ambiente. Falando de termalismo, como valora a situación actual das instalacións termais e que cree que se pode facer no futuro para aproveitar este sector? Bueno, a situación do termalismo en Ourense é verdadeiramente surrealista. Nós somos a capital termal de Galiza sobre o papel, pero despois na práctica iso non é real. Non é normal que durante moitos meses as termas estean pechadas e que as persoas que nos visitan cheguen ao corazón da cidade e se atopen cunha piscina pechada e co centro de interpretación pechado. Porque isto, ademais, ten un efecto moi negativo sobre a imaxe de Ourense e sobre a imaxe que queremos proxectar de Ourense cara fora. Nos apostamos por un termalismo público, gratuito, pero hai que mellorar e dar un salto de calidade, con maiores e mellores infraestructuras tamén. Pero nós sí que queremos plantexar e plantexamos no noso proxecto un instrumento que tamén creemos que pode ser determinante para dar ese salto de calidade que se precisa no termalismo, que é o consorcio termal. Ese consorcio termal no que estean representadas as distintas administracións, Concello, Deputación, Xunta e Estado, para evitar que aquí cada un faga a guerra pola súa conta, non? E un consorcio termal con compromisos cuantificados, orzamentados e temporalizados, porque se iso é así, iso vai permitir desenvolver todas e cada unha das medidas que están contempladas xa no Plan Estratégico Termal, vai permitir dar ese salto de calidade e vai a permitir que Ourense se sitúe na vanguarda das cidades termais de Europa. Señor Seara, chegamos ao final, acabase o noso tempo, agradecemoslle a súa presenza hoxe aquí, preparado para esa recta final? Bueno, estou preparado, estou enormemente ilusionado e ademais estou convencido de que vai a pasar algo histórico e que o Bloque Nacionalista Galego vai a ser o protagonista dese cambio histórico. Por tanto, eu sí que lle pediría ás veciñas e veciños que voten, que o día 28 de maio acudan ás urnas, que expresen ali a súa vontade e que elixan entre si queren seguir enlamados na corrupción ou abrir unha fiestra de esperanza, de ilusión, un tempo novo e, por tanto, de regeneración política. Moitas grazas. Moitas grazas a vostedes. A todos vostedes tamén, moitísimas grazas un día máis por acompañarnos desde outro lado.